Aquí ninguén pedín conxergas a suma persoal de Povisa. Se pide que a Consellería cumpla coa súa obriga e obriga a Povisa a cumplir todos os termos do concerto, incluídos os parámetros de calidade que deben de ser como os dos Sergas. Que, por certo, tendremos que pedir ese estudio donde a Consellería comproba que os parámetros de calidade de Povisa son iguais cos dos Sergas para darlle o concerto. Porque, ademais, tamén sabemos que o acordo de xestión 2015 ainda non está asinado. Por lo tanto, Povisa está traballando sin objetivos ningúns e sin ningún control da Consellería. Ademais, tamén lle pedimos que se obriga a Povisa a cumprir a lei, todas as leis, porque incumpre varias, as sentenzas firmes dos tribunales superiores, que tampouco as está cumplindo, e o acordo da área sanitaria de Vigo, que tampouco se incumpre. Pero, ademais, falaba vostede de que Povisa ahora ten 143 traballadores máis que no ano 2006. Señor Santalices, por favor, entérese das cousas e non fale pola boda dirección de Povisa. E acabo de leer a plantilla e a cantidade de persoal que pasaron a tempo parcial con contratos de 4 horas a contratos de 20 ou 30 horas. Esa é a plantilla de Povisa, pero de que está vostede a falar, de verdade? E me di, ademais, en plan acusación, que si son amiga de los tribunais. Señor Santalices, si los tribunais son dereito de todos e todas. Por lo tanto, non pode acusar a ninguén de amiguismo en ir aos tribunais. Vale. Pero, e en canto de facer os fallos públicos, eu non me vou a calar cando sei que hai neglixencias médicas en calquera hospital. Me da igual que se chame Povisa, que se chame Sierra Alcíes, Meixueiro, como se chame. A nos obriga a vir aquí e denunciar donde nos está prestando unha calidade asistencial aceitada aos pacientes. E lle vou a decir porque o digo, mire, canto nos costan as indemnizacións de Povisa? Este mes Povisa tuvo que pagar indemnización a un paciente do Morrazo tras unha intervención no hospital Povisa. A nos 2014, outra indemnización dos Sergas polo fadecimento dun paciente tras unha intervención en Povisa. Ano 2011, outra condena aos Sergas por indemnizar a unha familia do Morrazo por un paciente que ingresou en Povisa, se lle deu alta e faleceu no seu domicilio. Ano 2010, outra indemnización dos Sergas por culpa de Povisa por unha veciña de Gondomar que por neglixencia médica queda con unha hemiplesia e unha fascia motora. Ese é o resultado da calidade asistencial que se está dando en Povisa. E son só algúns dos exemplos. Vale? A Xunta debe de obrigar a garantir, está obligada a garantir un acceso en igualdade a todos os galegos e galegas a sanidade, a unha sanidade igual para todos, cos mesmos parámetros de calidade. E é iso que se pide nesta iniciativa. Povisa ten que entender que non pode facer negocio coa sanidade. Si quere facer negocio coa sanidade, a sanidade é un dereito, que ten que facer negocio e seguir cos barcos e non meterse en hospitais. Que faga negocio cos gaseros, que faga negocio cos seus barcos, pero que se deixe de facer negocio coa saúde das persoas que van ali. Povisa non pode utilizar, ademais, un concerto millonario que se acaba de asinar para achacar o concerto a necesidade de seguir despedindo xente. Porque o que pasa é que perde pacientes, e perde pacientes porque non presta unha calidade asistencial axeitada. E según vai despedindo xente e empeorando as condicións laborais, irá mermando a calidade asistencial e irá seguindo perdendo pacientes. Ese é o problema de Povisa. Por lo tanto, xa remato, non se trata só dunha reivindicación cara aos dereitos dos traballadores de Povisa, sino tamén das persoas pacientes que son atendidas en Povisa pola súa, pola calidade de asistencial. Nada máis decir que acepto as emendas dos dous grupos que complementan a iniciativa.